Boas estresadas. Neste Rastrexando pola Historia imos falar dunha galega que viviu na época medieval. Como xa temos moi visto o meu disfraz de época medieval, imos poñer un pouco de música para crear ambiente, algo tal que... Así. Estamos a falar de Hilduara Eriz, que viviu entre os séculos 9 e 10 despois de Cristo. Quizáis tamén a poidades coñecer co nome de Aldara de Celanova. Foi filla de Hero Fernández e de Adosinda, condés de Lugo, que ademais, ambos os dous, fundaron o mosteiro de San Salvador de Asma no concello de Chantada. Estamos a falar dunha muller que formou parte da nobreza galega na Idade Media. Sobre 890, casou con Gutier Menéndez, formando así unha das familias máis importantes da época. Hilduara tiña patrimonio en León, no Bierzo, en Zamora, en Lugo e pola costa galega. Sábese que, aparte de ocupar o seu rol de nai e de realizar todas as tarefas que se lle adxudicaban as mulleres na Idade Media, tamén tiña libros propios. E iso era moi importante porque nos di que sabía ler e tamén nos indica que podía xestionar todos os seus bens e patrimonio. Hilduara viviu en moitos lugares, pero por onde máis paraba era por Porto Marín e Vilanova dos Infantes. De feito, entre o 936 e o 942, xunto co seu fillo Rosendo, fundou o mosteiro masculino de San Salvador de Celanova e ali doou moito do seu patrimonio. Nesta época comezou un gran retroceso para os dereitos das mulleres e isto vai ser reflexado no exemplo dos mosteiros. Por exemplo, hasta ese momento eran dúplices, o que quere decir que compartían espazos homes e mulleres. Pois nesta época os conventos comezaron a ser ou masculinos ou femininos. De feito, coa mentalidade de que as mulleres eran débiles e inestables, prohibíronlles tocar elementos sagrados, prohibíronlles acercarse aos altares e incluso ensinarlle a homens. Dentro desta involución, Hilduara fundou o mosteiro feminino de Santa María de Vilanova, lugar onde viviu dende que quedou viúva ocupando o lugar da abadesa. E ali mesmo faleceu no ano 958. Só puido entrar en San Salvador de Celanova para ser soterrada. E ali o seu fillo escribeu o seguinte: aquí xace inhumado o corpo santo de Hilduara profesa, soterrado por Rosendo, bispo, o seu fillo, o 13 das Candelas de Xaneiro da era 986. E ata aquí a historia dunha nobre galega, esperamos que aprendesedes moito e volvémonos a ver ca próxima historia. Chao!